O Concello do Grove está a recibir un aluvión de solicitudes dos establecementos hostaleiros para crear novas terrazas. Ante as restriccións da COVID, os propietarios queren aumentar as súas posibilidades de traballo en caso de que a situación volva a empeorar. Unhas peticións que non convencen ao Concello de Grove, xa que moitos hostaleiros queren cubrir as súas terrazas con tarimas e paneis invadindo espazos públicos. Eu creo que todos temos que entender que non podemos instalar unha terraza de 25 metros de largo ocupando 7 zonas de aparcamento ou nunha rúa peonil que apenas ten o ancho de 9 metros establecer terrazas con tarima totalmente pechadas. Vamos a posibilitar as terrazas, vamos a facilitar que a hostelería traballe máis que nunca, pero hai algún tipo de terraza que, desde logo, non vamos a permitir. Si se autorizan as terrazas durante o tempo da COVID naquelas rúas con suficiente espazo para convivir peóns e terrazas. Donde hai espacio, podamos convivir peóns con terrazas, con tránsito, con accesibilidade, non temos ningún problema. De feito, así estuvemos facendo estes anos. Dende o Concello indican que moitas das solicitudes que están recibindo teñen como obxectivo optar ás axudas da Xunta de Galicia, pero o alcalde matiza que para iso é necesario que cumpran coa normativa do Grove. Porque sei que moitos xa, como a Xunta lle ten concedido previamente a subvención, empezan a facer a terraza, encargan esas terrazas de 12.000, 15.000 euros e agora pretenden un pouco que sexamos nosos que lle demos a licencia. Finalmente, para xustificar esa subvención van ter que ter licencia e, lamentablemente, o que se está propoñendo no Grove non cumple o requisito. Nunha situación diferente se atopan os establecementos que teñen terraza aprobada dende antes do 2020. Nestes casos poderán seguir utilizando a vía pública. Hai terrazas que, por exemplo, si temos autorizado algunha terraza que ocupaba un par de zonas de aparcamento e que se ubica na rúa e esa terraza xa ten licencia do 2019, pois témola que manter. De feito, se pode ver algunha terraza que está ocupando zonas de aparcamento que, por certo, ao goberno non nos gusta nada, pero por ser permisivos no 2019 así as autorizamos. Noutra situación se atopan tamén as terrazas que se localizan en terreos de costas e de portos. Nestes casos seguen as normas destas administracións. Para regular todas por igual, o Concello solicitou unha reunión con ambas entidades para unificar os criterios.